O Concello de Boiro pechou ben Benres o prazo de solicitude para as asudas a estudantes para o curso 2020 2021 que convoca a Consellería de Educación. Presentan os solicitudes que se van resolver segundo o résime de concorrencia competitiva o Concello de Boiro destina un total de 5.000 euros en asudas directas para gastos de transporte, alugueiro, manutención do estudantado, presentándose este ano máis de 100 solicitudes. A convocatoria está destinado ao alumnado que cursa estudos técnicos, medios ou superiores que non poidan ser cursados en ningún dos centros de ensino do termo municipal. A concesión das bolsas que se vai resolver nos vindeiros días mediante un résime de concorrencia competitiva de acordo coa delegación de atribución recollidas nas bases, entras que se puntúan o tipo de familia, situación de emprego ou desemprego dos prosenitores, o lugar de residencia ou transporte empregado e o expediente académico. A concesión de bolsa rematará unha vez esgotada a partida orzamentaria contida nesta convocatoria, seguindo o sistema de puntos. A resolución das bolsas farase nos vindeiros días. A listase de solicitudes concedidas e denegadas publicarase na página web do Concello e notificarase a todas as persoas solicitantes. Toda a información sobre a convocatoria está a disposición das persoas interesadas na Oficina Municipal de Información á Subentude.